aqueles dous homes que saben xogar ao golf mellor que cantar. Por supuesto. Vimos aquí ao Porriño porque nos dixeron que hai aquí uns fenomenales campos de golf. Levamos 2 horas buscando o buraco 4 e non nos damos a notar. Estamos, a ver se baixa un momento a alcaldesa, porque aquí está... O brinco temos, temos o brinco. Aquí no Porriño é moito brinco, Hai moito brinco. O que pasa que, mira, o campo é tan grande que nós empezamos xa aí arriba, empezamos a xogar ás 10 da mañán, e perdemos as bolas e non sabemos onde está o segundo ollo. Isto no Porriño, a miúdo paisa que a xente perde as bolas, non sabe por onde as manda. Sí, moita bola perdida topamos. Esta noite, bueno, quedou isto cheo de bolas. E as vosas bolas de delar ben postas ou non? As vosas bolas sempre están aí postas, por si acaso fan falta para xojar. ¡Bos días! ¡Ay, qué ilusión, por favor! ¡Qué gratitud teño, qué alegría! ¡Qué delicia, que alboroto! Bueno, o tempo non nos acompaña moito, pero o modo antroido é iso, que non hai tempo que nos bote para baixo, Bueno, eu agora digo eu, pero... ¡Cuqui! ¡Estás aí, Cuqui! Non podía faltar. Pero dijo unha cousa, o título da película de Almodóvar. ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Por favor, encarna, Anita aí. Dijo é como a película, non? Ja. Bueno, para min é unha delicia e unha honra e un homenaxe maravilloso. Luis, estás aí, amigo, por favor, canta xente querida, veciños e veciñas. Bueno, hai un saúdo altoidés como preámbulo do que desexo a ser unha grande festa, unha oportunidade para soltar e disfrutar e permitirse, darse permiso para rir sobre todo, porque é xogar ca esencia impermanente, para poñome filósofa, impermanente da vida, que nos permite soltar esa abundante liberdade, creatividade e imaginación ata límites insospeitados, con todo o que ten de catarsis e liberación esta maravillosa celebración, a chegada da luz da primavera. Non, si a primavera si chegou, pero sabedes que nos está a notar moi. Bueno, pois si, alá polos tempos. Escóiteseme ben? Sí. Bueno, chamo Maraceli, para os que non me coñece, que son porriñesa de pro. Tito Xiralde! Ai, as mascaritas que non coñezo que están aí anónimas. Viva o Troigo! Ai, preparaimos que non vamos terminar hoxe nin as 2 da mañá. Ai, a culpa túa, tú de goberno. Chamaron unha semana pasada, a mí colleume totalmente. Ai, en desprovisto total, de verdade. É coller unha foto que había do ano catapum por aí do catálogo de actores, puxeron no periódico. Grazas, hombre. E aparte veño de dama do Castelo do Pobo. Dama do Castelo do Pobo. Por favor, un aplauso para o noso castelo maravilloso do noso ilustre Antonio Palacios. Grande Antonio Palacios, universal. Manisquiñas, que iba a ser de Antonio sin vos. Ai, Dios. Falta meterte delgado, falta de tanta xente aquí. Paquitas, onde andas, Paquito? Ai, andades por aí, pero si, faltame toda a xente que... Mi madre, bueno, eu iba dendo que alá por os tempos dos anos 80, efectivamente, había moitas persoas vivindo esta festa que agora non están físicamente, pero sí, nos nosos corazóns, sí, no espírito noso do Entroido, da nosa querida vida. O primeiro de todo, indiscutiblemente, teño que agradecer e homenaxear a quen tanto lle debo, especialmente na miña faceta artística, teatral, veciñal, popular, lorquiana,
Moitos veciños tamén yo debe, que por iso tamén yo debe. A alcaldesa, goberno municipal, comandante, estaba a falar do noso mítico, estamos aí, Blanquilla, que non vamos a falar, éntrate a la tele, diría Carmilla Bauta, éntrate, e diría a María, di cada niña que está cada niña, que logo di, ya sé que me importa, muller, ai, non, é que non, e tú dirás, Carmilla, pero ya las que están facendo aí arriba no palco, que es un pico grande, que está sempre aquí, bueno, ai, un mítico legendario señal, Pepe Di Domingo, el tenga que Pepe Di Domingo, el tenga culpa de todo, el tenga culpa de que me crea un artista de la revista sin igual, agradecida y emocionada, solo quiero decir gracias por venir. Vai a familia Sete, que non podía faltar, vais a Auxiña nosa, está che, anda por Argentina, che, encandilando os corazóns. Bueno, non diva, entón, o noso mítico Pepe Di, que sería o único, coas papas que tenía aquí, pertiño pelota aquí do Concello, non soportáis, non? Tiña o seu, as súa ferretería despachaba comedias curtas de teatro. É moito aquí neste barrio, en Pexa que ten que ter Almodóvar, se entera das historias que bulían por aquí, e que bulen aquí, mamá tranquila, tranquila que eu me relajo. Ben, Pepe despachaba cacerolas, despachaba antifaces, caretas, chapeus, nos seus escaparates que na tenda pois iba dar canoas, estades aí canoas. Ai, Dios mío, chiño, estás aí tamén. Ai, por favor, perdón. Ai, non podo pararme con todo, non podo parar. Mira, vamos a tirades un balcón. Canoas, non tirades un balcón. Ai, non tirades un balcón da casa. Mirade, eu digo que ese escaparate de Pepe, sí, estás a foto de Pepe. Da Satiña, grande, pase, un aplauso para Pase, Ay, Diego, Giraldo, vai favor, escribirás bonito, algo bonito de mí, O caso é que este Pepe, Jaime, o teu parente, o Pepe Di, bueno, o dixo tanto por este pobo, Pedro, fillo, dixo tanto por este pobo, que lle debemos moito, e é un soño, papá, estabas aí, papá, meu amado, por favor, non sañas, que decía, ti non vayas por aí, que non, que, tranquilo, ves que ven, que eu xa sei que a xente me quere moito, e eu a él, porque eu digo unha cousa, eu estou aquí, porque eu vos represento a vos, eu son vos, e vos sodes eu. Quero dicir o povo, sabes, o povo, claro, o amor do povo agora encárnase en mí, en esta persoa, eu son porriña, entón, esta é a casa do povo tan bonita que estamos aquí, hoxe defensa, eu quero pedirlle a alcaldesa que se vayan preparando aquí o goberno municipal que me chamaron, aí non me chamaran, eu vou pedir, eu vou reivindicar. Por exemplo, o que quero reivindicar xa, de cheo, querido Pepe,
bueno, espero que algún día haxa un teatro que leve o seu nome, Teatro Pepe Lillo. Para mencionar a tanta xente que fai realidade e fixo realidade este acontecemento, esta celebración do Antroido ano tras ano. Alá polos anos 80 comenzaron a Asociación Cultural do Louro con ese fervor donde se armolou con tanta forza gracias a eso, ao esforzo de todos vós, de toda a xente. E eu represento unha pequeniña parte de toda esa xente que está e que sigue, e que se esforza. E tantas comparsas que non podo parar aquí a nomear, e tanta xente, a familia Francés, Raúl, Blanca, Raíña, que se sigue aí, Kiko Pantón, Uxía Senlle, a familia Senlle, Xusenlle, Ana Senlle, toda esta xente que viña a cantar, que o Centiña emblemático, e a cueva onde íbamos a cantar as coplas. Eu digo só outra cousa. Quero reivindicar a Paro, hola Paro, Riquiñas da Carroleiras, tía Teresa, tía Fina, onde está tía Fina? Lo que te dije, va a salir a Paro. E aí está. Isto é un xesto moi típico e habitual na miña vida. Non te calada. A mí xa me dixo o médico onte, cuida esa gorxa, cala, fala tranquila, despaciño e pouco, fala pouco. Se breve, porque si breve, verdad, si breve, 2 veces breve é bo, pero non. Claro, vai a pedir perdón, bueno, tú dirás, Carmiña, pues no. Fer, Fernando, meu irmán, Fernando, Fer, hola Alexandre, Fer, hola familia, estades aí ben acompañados con Antonio Palacios, Bueno, non quero abusar do vosso tempo porque fai frío, pero sabes que estades todas por aí. As maniscas han de montar a romería anual. Aquí vais a montar a romería como as empanadas. Bueno, a xente, as comparsas, as montañas que ven todas das parroquias. O Porriño é moi grande, amigos. A miña familia xa dixe o que tiña que dicir. Que elas nunca querían que fixera o Paco e o payaso por aí. Pero é igual, verdad? Sí. Ai, salir para adiante. Para rematar, eu quero, como dio o historiador, o etnógrafo, historiador Felipe Xenén, o Entroido é un despertar, non? Unha entrada da primavera, facendo luz na oscuridade do inverno, e un barómetro para medir a cultura e a actividade dun pobo, non? Pois Porriño, amigos, creádeslo ou non, creédelo ou non, sea, se non te claro, quitarse a careta ahora sí, ou non? Creádelo ou non, Porriño ten justamente un pobo cheo de artistas, unha veciñanza que ferve no Antroido, nas súas entrañas e latexa por todas as rúas. Quero aproveitar para facer unha petición ao goberno, outra petición ao goberno municipal. Ai! Outra petición. Aí está. Ora, facer unha cousa. Por deste lado, desta banda, vades a facer tachán. E os desta banda, vades a facer. Cando dixa eu, tachán, non. Cha-cha-cha-chan. Vale? Veña, Alexandre, cha-cha-cha-chan. Vale, pero cando dixa eu. Quero aproveitar para facer unha reivindicación ao goberno municipal para que se leve a pleno declarar os días de festa do Antroido días festivos locais. Festivo local, vos imaginades, porque, a ver,
os autónomos, a xente que tuvemos tenda, sempre mirando desde os mostradores pasar a xente e os desfiles das comparsas, Vale, eu digo unha cousa, Porriño sería, pasaría a historia, brillaría no mapa por ter luns e martes festivos, por exemplo, vale? A ver, vos lembrades aquela copla de San Cristo do Porto Redondo, e ir a la miña nai se no morro, e de levar unha bota de viño, vai unha bola de pan do Porriño. Pois, cando o Porriño lle chega o entroido, o pobo todo disponse pra festa, brincan e brincan os días festivos, que non hai xente que troula non queira. Copla. A primeiro verso. Cando a Porriño lle chega o entroido, repetimos. O pobo todo disponse pra festa, brincan e brincan os días festivos, que non hai xente que troula non queira. Que colorín colorado, este pregón queda inaugurado. ¡Viva! ¡Viva! ¡Pico grande para todos! A ver si acepta Luis Amar. A ver, Vamos a dejar que Araceli descanse un poco, porque fala muy difícil. Muchas gracias. Yo creo que hemos acertado con el pregón de este año, porque nadie como ella para personificar lo que es el carnaval. Alegría, caos y reverencia. Felicidades y pasarlo muy bien. Que me deron impresionante. Bueno, como te sentías a la arriba mirando a toda a xente? Maravillosamente, unha sensación de estar na casa do pobo dende arriba, porque eu dende nena sempre había o balcón desde abaixo, este edificio emblemático tan bonito do noso arquitecto porriñés Antonio Palacios, o noso universal Antonio Palacios. Estou que non quepo dentro. Non somos de Alcume Maniscas, pero no carnaval o no entroido somos comparsa matices. Cada un vai
fai do que lle sale das narices. Bueno, como se sinte aquí estando en Porriño un ano máis disfrazado? Na miña salsa, Sí. na miña salsa, os carnavales para mí é o mellor da vida e o Porriño tamén, é onde nací e onde penso morrer. Nuestra alameda la deshojaron y la podaron sin compasión, sin compasión. Los pajaritos quedaron sin habitaciones, ahora los pobres duermen al sol. Eu vou de turista, acabamos de chegar agora mesmo no cruceiro. Porque elas non hai carnaval, non Antroido, imposible, Porriñés sin elas, aquí non. Que elas teñen que estar sempre en todos os saraos. Isto acabamos de tomar porque neste pobo, que por certo é maravilloso pobo isto do Porriño. Ten unha cousa moi chula, gustanos moito o pulpo, chamas así, máis o albariño. E tomamos 2 albariños e parece que temos un maquillaxe, pero é algo, un efecto natural. É un efecto natural. Pepe, nombramos a un noso que é Pepe Di Domínguez, que xa morreu, pero o que nos ferveu o sangue sempre, el nos transmitiu o espírito do Antroido, non? E Cuquín Diz, que tamén é da familia Diz, e leva o Antroido no sangue. Cuquín é unha figura emblemática nosa. Neste caso, imos de turista, con nosa guía turística. Que tal? Sorry. Decir que este ano temos unha mágoa así moi grande porque a maior do grupo quedou na escala de Escocia. O cruceiro fixo escala en Escocia e quedou alá. Parece que a van a enviar para cá mañá, pero quedou alá. Pero nós estamos disfrutando moitísimo por ela. Pero que carallo pintas ti con ese traxe aí que non se sabe se é de jalleja ou de... A guía. Ay, perdóname usted. Típica. Muy ben, claro, decía eu, non entendía. Típica galega. E canto lle cobras a estas por traelas a enseñar Porriño? A comisión é alta, moi alta. No xantar. Sí, matices, para noso aire. A noso aire. Cada un vai do que lle sale das narices. Bueno, En serio, ahora mismo ímonos cambiar para ver a comida, que levamos 27 anos sin faltar a comida. Este ano temos unhas pouquiñas de baixas, pero vamos a comer aquí no